A terceira sesión do OUVLAB protagonizouna a recoñecida actriz ourensá Ledicia Sola, a cal se estrea na dirección cinematográfica coa obra As Augas. Un filme que conta coa produción do prestixioso cineasta Alfonso Zarauza. Nesta obra veremos, por unha parte, moitas paisaxes da provincia de Ourense, especialmente de distintos tipos de auga a través das que as protagonistas buscan unha segunda oportunidade na vida, voltando ás súas orixes para volver fluir. É onde conectas con quen ti eres, non? E entón é un pouco que lles pasa a elas. Unha faino conscientemente e as demais non, pero acaballes pasando o mesmo, non? Que de repente en contacto coa terra, coas orixes e co que sempre foron, danse conta de que se cadra as cousas non estaban indo polo camiño que elas querían e que igual teñen que refacer toda esa visión. Nun principio a actriz só tiña pensado escribir o guión e que fora outra persoa quen a dirixise, algo que cambiou cando o proxecto foi tomando forma. Entón, sí que é verdade que hai moito respeto, porque aparte é moi complicado non dirixir, pero a min animoume moito, fixen varios talleres así de guión, cando empecé co guión, e animoume moito María López Castaño, que é unha guionista pois, con moita trayectoria, que leva 20 anos traballando e que foi unha das profes, digamos, que tiven nestes cursos de guión. E eu estaba como, a ver, quero empezar de cero, tal, e María díxome, mira, le dicía, ti levas, que igual eres nova escribindo ou dirixindo, pero levas 20 anos facendo e lendo guións, entón non estás partindo de cero, non te podes poñer no mesmo lugar que unha persoa que aínda nunca fixo nada. E entón, ela díxome, eu creo que estás máis que preparada de sobra, o único que tens que facer é confiar no que queres contar e no teu material, e o demais xa irá chegando, non? E é verdade que axudoume moito que me dixera iso. E Ledicia non foi a única que confiou nesta obra. E a min como produtor, cando hai unha persona na dirección que ten unha necesidade de contar algo ou que ten unha maneira de mirar esa cousa que quere contar, entón estou tranquilo. A min o que me dá medo, o que me daría medo, serían directores ou directoras que non teñen nada que contar, que dá igual o que conten, que dá igual unha historia que outra. Eu creo que a clave na dirección é ter unha necesidade de contar algo e unha maneira adecuada de contalo, e iso é o que ten Ledicia.